Seguimos adiante neste programa de radio, tempo de actualidade local, tempo de contarche o que pasa preto de ti. Santiago de Compostela e concellos limítrofes. Estaremos mañá na estrada, xa o acabo de comentar, pero xa que estamos en directo en Facebook Live en YouTube, mañá estaremos na estrada, terceira parada do Fala que Fala. Temos ganas de achegarnos por alá. Manuel García Barbón e o IES que visitaremos mañá. E por certo, o venres tamén estaremos facendo radio en directo dende Padrón, dando pistoletazo de saída ás festas da Pascua, Radio Líder. Hoxe temos un montón de convidados. O primeiro deles os coitarán agora, pero xa os están vendo os nosos seguidores nas redes sociais. Mira, estábame comentando, primeira casualidade ou non, que a primeira entrevista que dou dende que ocupo este cargo, pois lle agradezo. A cousa vai de Arzubáns, vale un pouco ese cariño. Nicolás Esmorís, o director executivo de Viacua. Nicolás, bo día. Moi bo día. Primeira entrevista que se dá así a circunstancia dende que ocupa o cargo de director executivo de Viacua, sí. Que eso ven sendo canto xa vai un ano casi agora, agora vamos a cumprir casi un ano, sí, a primeira entrevista quedou como director executivo de Viacua. Bueno, que o primeiro que quere decir o director executivo de Viacua na súa primeira entrevista? Primeiro agradecer a Radio Líder a posibilidade desta entrevista e sobre todo tamén agradecer aos meus traballadores e agradecer á xente dos cales lle prestamos un servizo de auga diario 24 horas 365 días ao ano. En Santiago de Compostela, noutras moitas ciudades, que lectura nos fai así a grosso modo de Viacua? Viacua, entendemos, unimos coa auga, cando hai algún problema, solucionarlo de forma inmediata, pero que é Viacua? Viacua parecese moito a unha empresa que está dormindo, pero que a xente somente se entera cando abre a billa e non ten auga. E aí é onde intentamos ser moi resolutivos, é dicir, intentamos resolver as averías canto antes, e para iso dispoñemos dun equipo 24 horas ao día, de guardia, de retén, e polo tanto, aí é onde coñecemos Viacua. Pero nós temos que ir máis aló de hoxe, deso. É dicir, non solamente temos que ser unha empresa de auga, senón unha empresa social, unha empresa que está con Galicia, unha empresa que está cos santiagueses, cas santiaguesas, unha empresa que coñece o tecido local, unha empresa que participa dese tecido local. E iso tratamos de facelo. Unha empresa galega, da contorna de Santiago estamos nas 10 primeiras empresas de facturación, damos os nosos impostos aquí en Santiago, pagámolos, e despois contamos prácticamente a nivel de Galicia con 650 empregados, e con empresas de grupo que tamén temos aquí na Vila da Auga, pois chegamos aos 800 empregados. Pois baixo a batuta de Nicolás Esmorís. Pois sí, dende hai un ano sí, xa estuve 14 anos en Castela León, e chegou o momento de volver á terra, volver á casa, e como non me vir para Santiago, vir para Arzúa. Bueno, sei do que fala Nicolás Esmorís. Claro, está unha organización moi viva. É certo que moi viva, coincidín en moitos eventos do ámbito deportivo, do ámbito social, do ámbito altruista, onde Viacua forma parte. Esa é unha das visións que ten, non? O familiarizarse, o estar presente onde está a xente, estar Viacua, non? Sí. É un pouco a liña, non? Sí, por suposto, é dicir, non podemos deixar a nadie atrás. Desde o noso programa Viacua Contigo, no cal tentamos, despois da pandemia, que nadie se quedase sin unha oficina presencial, sin esa xente maior que ten que vir a nosa oficina, que en moitos sitios do rural, esa saída a ver como está ou a pagar o seu recibo da auga e estar con unha persona nas nosas oficinas, pois é un momento de diversión, entre comillas, diversión para o propio usuario que ven, ata ter traducción simultánea para a xente que ven de outros países, hasta linguaxe de sordo para a xente sordomuda, ata oficinas adaptadas a xente con discapacidade visual. Polo tanto, temos que estar. E despois estamos con eso, cos nosos programas tamén que temos sociais. Bueno, eu estiven aos 20 primeiros, xa dixe, mira, que tedes un montón de programas. Viacua, o máis recente, Auga, Saúde e Infancia, que agora se me creo explica. Viacua e Adega tamén para a importancia do recurso da auga nos centros escolares. Sí. Poderíamos detallar unha morea deles máis. Sí, a ver, o pasa que moitos eran descoñecidos, estaban facendo, por exemplo, o programa Coaloxía, que xa cumplen 10 anos nos coles de toda Galicia, sobre todo nos sitios onde Viacua está presente. Pois este ano cambiamos e os nosos monitores son técnicos medioambientais da Adega, é dicir, creo que compartimos unha misión importante entre Adega e Viacua, que é a ecoloxía medioambiental. Somos actores principais
máis en defender o medio ambiente e, polo tanto, que mellor que os técnicos medioambientais da adega para dar eses programas de concienciación no colexio como son as acualoxías. Pero depois temos moitísimos outros programas que non eran moi coñecidos e que ora tamén de que se coñezan e de que vexan tamén a importancia que ten unha empresa como Viacua para Galicia. Que foi o primeiro que, cando colleu o seu cargo, supoño que pideu pois, esa típica auditoría de como están as cousas, como se fan as cousas. Que foi o primeiro que mudou, o primeiro que dixo aquí temos que potencialo máis? Cal foi as primeiras liñas de dirección? O primeiro que fixen cando cheguei é mirar, observar, non? Observar, sobre todo eso. Non tomei medidas nada máis chegar, senón que esperei, observei, e sí, houve cambios tamén no comité de dirección de Viacua, esa liña de facer unha empresa galega máis galega, que creo que nos faltaba, porque é certo que nós temos un accionariado pois de inicio de orixenes cataláns, agora son franceses tamén, pero Viacua é 100% galega, galeguizala e galeguizala máis todavía. E, sobre todo, aproveitar tamén esas oportunidades de ser unha grande empresa de grupo, con un grupo empresarial importante, para traer esas melloras tamén para Santiago e para Galicia. É dicir, non pode ser que unha mellora que haxa en auga en Barcelona que sea exportable a Santiago non se teña en Santiago. Tendo en conta que en Santiago... reclamar, loitar... Tendo en conta que en Santiago pois vamos a cumprir xa 55 anos ou 56 anos en Santiago. Por lo tanto, creo que se merece ter unha auga de primeiro nivel, a pesar da situación actual que temos. Que é mellorable, pero sí, que Viacua aposta por ir revertindo e mellorando. Que decir Viacua en Galicia é decir un centro tecnolóxico de investigación da auga. É o único que hai en Galicia, temos no noso Aquajat de a Vila da Auga que temos no polígono do Tambre. Sí. É dicir, ali temos un único centro tecnolóxico de investigación da auga na que estamos traballando proxectos de... Investigando todo sobre todo, sí, sobre todo con xente de enxeñería química, con doutorados, é dicir, xente que está facendo o seu máster ali con nós, e xente que está investigando principalmente traballos de depuración, é dicir, as depuradoras soltan moitos residuos e esos hai que saber utilizalos, pois dende utilizalos como fertilizantes, dende líquido ou produtos desinfectantes, ou incluso recuperacións de celulosas, as toalliñas que van tamén. Pois esos son proxectos que estamos traballando aquí. Simplemente en eso invertimos prácticamente 4 millóns de euros nos últimos 10 anos. E creo que ten que aproveitarse máis todavía. Pero claro, despois está Viacua, cando hai un problema nun dos sitios onde estamos, dun norovirus, pois somos capaces de resolver a incidencia no máis rápido, no mellor, vamos, no caso de Betanzos foron prácticamente un mes. No caso de Cedeira, nin unha semana durou o norovirus. En outros sitios pois poden estar meses e meses con un problema de calidade de auga. Claro, que cando lle dixen a Nicolás, aproveitando pois seguramente que algunha cita na que coincidimos, que gustaríame que viñeras a radio porque temos quizáis un contexto, non direi erróneo, pero quizáis descoñecido, porque nós imos, pois eso, cando nos falta agua na villa, pois sí que quizáis nos acordamos de Viacua, pero isto é moito máis, un centro tecnolóxico, innovación e medio ambiente, respeto e traballo, e moitas veces non sei se o vedes como cuestionado ou criticado, vamos, que pagades as culpas moitas veces sen ter a culpa. Sí, bueno, eso vai no noso ADN tamén. Ao final, os nosos clientes, inda que a ciudadanía é o noso usuario final, os que temos que debernos, ao final son as administracións tamén. As infraestructuras non deixan de ser das administracións. Pero vamos, é moi claro que en Galicia e no resto de España hai un déficit moi crítico de infraestructuras. E ás veces xestionar esas infraestructuras é moi complicado. Simplemente a situación de Santiago é que estamos en contrato do ano 2020. Ainda non sabemos como se nos vai a pagar desde o 20 hasta o 24. E nós, o problema que temos en Santiago, en moitos outros sitios, e non somente é un tema de Viacua, de moitas outras empresas, é esa non ter un contrato agora mesmo, esos retrasos que hai nas licitacións. Non estaba medio resolto? Non, polo que me di, non. Bueno, resolveuse en decembro o Concello, chegamos a un acordo con o Concello para retirar uns contenciosos que había no xulgado por reclamacións anteriores ao ano 2020. Antes do 2020. Si, aí pagáronse prácticamente 2,3 millóns de euros, dos cales medio millón de euros eran intereses. É dicir, eso que non pode ser. É dicir, temos que ser áxiles todos, igual que se nos di que dende Viacua temos que ser áxiles cando temos que reparar unha avería, e somos.
E nós non estamos pensando, oye, temos esta débeda, non se nos ha pagado. Nós estamos traballando como do primeiro día e intentando resolver esas reparacións o antes posibles. Pero claro, cando unha reparación se dá en tubería de fio de cemento que xa ten máis de 50 anos e que esa tubería rompe unha semana tras outra, e nós o único que podemos facer é facémolo, pero o único que podemos facer é reparar. Porque claro, cando hai que invertir, hai que cambiar, necesitas un contrato. Sendo conscientes de que eso necesita un cambio. Necesitas un contrato, necesitas unha inversión importante. Onte viña na prensa, creo que dicían que en Santiago son 100 millóns de euros os que se necesitan. Eu creo que ao mellor hasta nos quedamos cortos. É dicir, claro, cando rompe a Rúa da Mira, nós somos os primeiros perxudicados. Os primeiros son os veciños, que pasan un problema, de estar sin auga e continuamente. Pero nós tamén, varios puntos, digamos, a nosa máis xente frecuentes. ten que ir ali, ten que estar cos veciños, ten que reparar a avería, e iso costanos tamén cartos a nós, porque ao final, se esa rede estuvera renovada, non terían esas averías. Prácticamente en Santiago hai en torno a casi unha avería diaria, mínimo. Estamos en torno a 350, 400 averías ao ano. Sí, eso é unha ave pico. Claro, se non pasa como unha avería de Cancelas, que suponche uns 30.000 euros o avería, pois estamos falando que solamente con 3 ou 4.000 euros de avería, por cada avería é o coste que ten solamente de reparacións en Santiago. Depois en Santiago suministramos, estamos falando de 10 millóns e medio de metros cúbicos ao ano. Estos son 285 litros por habitante día. Parece mentira que non consumimos, pero consumimos eso. Eso hai que, ¿Cantos? 200, que me acabo de embarullar con 285 litros por habitante día. 285 litros? Sí. Cando falamos, cando vamos por aí, es que enseñamos cantos litros consume unha persona en Santiago. Nadie o pensa, pero son 285 litros. É dicir, hai a súa ducha, hai o seu lavavaxelas, hai o seu lavado de platos. É dicir, eso é o que hai de consumo diario en Santiago. E hai que potabilizar eso, hai que ter unha infraestructura potente para facer ese traballo. E eso tamén xestionamos. Cando toda esa auga, onde vai? Vai á depuradora. E deso que a depuradora está en obras agora mesmo. Cando se rematen vai a ser unha grandísima depuradora. Pero ese todo o traballo parece que non se fai. Ese traballo que fai os traballadores de Viacua día a día. É un esforzo, non? A xente que está escoitando agora mesmo, vendo a entrevista sen contrato 2020, un xeito de responsabilidade o que está facendo Viacua cos veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Sí, é que temos que facer así. Non sabemos que nos vamos a pagar, se vai ser custos efectivos reais ou vamos a seguir nas mesmas condicións, pero nós non estamos pensando en eso. Sí que nos importa, pero de cara aos nosos veciños non podemos pensar en eso. De cara aos nosos veciños temos que ir e darlle a mellor a calidade da auga posible, cas infraestructuras que temos, e resolver o maior problema de rede de distribución que temos, que son os maiores custos que agora mesmo hai no servicio. Pero bueno, xa digo, isto é moi común últimamente, cos cambios tamén das novas leis de contratos, pois atrásanse moito os procedementos de licitación, hai moitos recursos das empresas, non se están facendo ben, e ao final estamos, para que che fagas unha idea, en Viacua a competencia igual, o 50% dos nosos contratos están sin contrato. É dicir, os da competencia igual. Algo está a pasar, algo que temos que ser máis áxiles de cara que as leis que temos, esa burocracia complicada. Sí. En fin, a burocracia que parece que naceu como a necesidade ante espolios e cousas raras, pero ao final tamén, intentando facer as cousas ben, nos leva a un atraso espectacular en moitos frentes, tamén en algo tan básico como auga. A importancia da auga como recurso, que me quedei con esta cifra de 285 litros, sí. Tendo en conta outras cifras, temos derroche, non é o habitual... No, bueno, pódese mellorar. Sí. É certo que ahora mesmo Santiago o rendemento técnico pode estar en torno ao 70-75%, é dicir, de cada 100 litros que metemos na rede, 25 litros non se contan. É dicir, por fugas, por fraudes ou por subcontaxe de contadores. É o 25. Un 25. A nova lei de augas de Galicia, a partir do 80%, se non tes o 80%, penaliza, é multa. É dicir, temos que traballar, porque o rendemento en Santiago está para baixa, é dicir, se non se fan inversións, e son inversións que ao mellor non poden esperarse a ningún procedimento de licitación, e o Concello... Urxencia. O Concello sabio e tamén está intentando por remedio, pero tamén é moi difícil.
A ver, en Santiago, o concelleiro que leva o servicio é o dos primeiros que nos avisa cando hai avería, é dicir, parece que está en todo momento na rúa, está mirando, oye, que isto que é, isto que tal, é un dos que está, pero ao final tamén ten as súas limitacións presupuestarias, e ao final, oye, entre as limitacións presupuestarias, entre que o concurso non sai ou non se decide que modelo de xestión hai pola parte política, en todos eles, que eu creo que se tiñen que pôr de acordo absolutamente todos os políticos, porque estamos falando dun servicio fundamental e público, pois, oye, isto vai pasar e a situación vai a empeorar, non vai a mellorar, Imos a peor. Imos a peor, é dicir, vamos a empeorar, é dicir, entre o consumo, que a xente sí que ten unha conciencia, digamos, media alta en Santiago, unha cidade que pois tamén todos os programas de concienciación que levamos feito nos coles, pois ao final tamén melloran eso. Ao final, eu na miña casa chego o rapaz e digo, oye, pecha a villa que estamos que estás cepillando os dentes, para que queres ter a villa aberta? Pero penso que sí se nos fomos acostumando, incluso os adultos, non? O Sí, eso de sí, sobre todo tamén a consciencia os cambios climatolóxicos, sí, é dicir, estamos vendo que algo está pasando. Hai períodos de sequía, sobre todo cando un período de sequía a xente se conciencia de que non pode ter a villa aberta, que non pode regar moito, que ten que facer as duchas máis curtas, pois entón ao final eso queda aí e non se volve a recuperar. De cada ano de sequía é unha baixada de consumo e unha baixada que non se recupera. E diste, oye, pero se ti vendes auga, non, pero nós queremos vender a auga necesaria, non máis. Porque sabemos que en algún momento podemos quedar sin ela. E Galicia podrá decir que é o sitio de choivas. Sí, pero é o sitio de choivas en determinados momentos. Pero temos moi poquinha capacidade de auga embalsada e ao final temos problemas cando chove moito de que os alcantarillaos colapsan. Non dan feito, sí. E temos problemas de sequía porque cando hai 3 ou 4 meses que non chove moito, os embalses son os que son, de poucas dimensións, e non temos problemas de auga. E cando empeza a sequía, sen os problemas de contaminación da auga, porque colles de auga en peor calidade, maiores custos de potabilización, e isto é unha cadea. E Galicia é o que temos. Temos sequía e inundacións. Contradicións, pero hainas. Pódese beber auga da villa en Santiago? Home, sempre. É dicir, un pode ter unha percepción dun sabor ou outro. Uns poden estar máis acostumados a beber unha auga embotellada e sabe mellor. Pero eso non quere dicir que a auga da villa sexa mala. En Santiago a auga da villa é moi boa. E non a calificamos nós como boa, califica a OCU. É dicir, outra cosa é o sabor, que xa digo, o sabor pode ter cada unha a súa percepción. Se ti estás acostumado a beber un tipo de auga, cando cambias de auga, a min chegou, mira, 14 anos bebendo auga de Zamora. A Arazúa bebía todos os fines de semana igual, pero chego a Santiago, costou-me ao principio hasta que me acostumei a ela. Polo sabor que ten é distinto, é distinto que tiña a auga que estaba acostumado a beber. Pero é unha razón de precio, de economía. Unha persoa que consuma, unha familia que consuma auga da villa, estás aforrando en torno, dependendo que a auga mineral embotellada, pode estar aforrando entre 400 e 800 euros ao ano. É unha razón tamén de compromiso medioambiental. É dicir, ao final sabemos que a auga embotellada ten plástico. A auga da villa non ten ningún tipo de plástico. Por lo tanto, oye, eu creo que non debería, e sobre todo un compromiso de calidade. A auga da villa é a máis controlada polas autoridades sanitarias, por riba de calquer outro tipo de auga. Xa digo, non quero decir, nin quero ir en contra de ningún tipo de auga. Por suposto que non, que cada un pode estar disposto a beber a que queira, e todas son boas. Pero por unha razón de seguridade, por unha razón de medioambiental, por unha razón económica, eu aconsello beber auga da villa. Pois varias recomendacións e varios, seguro que temas e asuntos de Viacua que, bueno, quizáis moitos descoñecían. Unha gran empresa que ao final pois é unha empresa que intenta ser de cercanía, de botar unha man as persoas maiores para que esa lectura da factura sexa áxil, bueno, en fin, mil frentes que abrimos hoxe aquí. No, e hoxe, ademais, tamén este ano abrimos outro fronte, que é o de pagarlle a auga en Santiago a aquelas familias que non poden. Porque tamén as hai. É dicir, como en todos, ainda que o servicio de auga é un servicio, digamos, relativamente barato, case moita xente, digo, a todos os meses 30 euros, xa nin vexo a carta, xa meto tal, non é un tal, home, despois dentro da factura de auga hai outros consumos, é máis, pero dentro da factura de auga tes o lixo que se paga aquí en Santiago na factura, o canon da Xunta, que é un canon que hai en todos os concellos de Galicia, pero que a auga non é un coste moi caro, pero hai xente que non pode, e para iso tamén fixemos o noso fondo social con Cruz Vermella en Santiago.
toda aquela persona... Outro dos feitos... Ese fondo social permite pagarlle auga a esa xente que non pode. Tamén estamos en iso. Non a paga, oye, non deixamos de... Non a cobramos, non, porque nosos ingresos temos que ingresar ao Concello de Santiago. Iso é unha aportación de Viacua, é unha aportación de Viacua directamente a ese usuario, que mediante Cruz Vermella... Hai un número de familias os que se este atendendo... Sí, prácticamente estás a agotar rapidiño xa o fondo social, é dicir, está funcionando, creo que demasiado ben, é dicir, hai demasiadas persoas que o necesitan, e eso preocúpame. Pois un xeito tamén de contribuir coas persoas que están pasando por un período grisáceo. Pois aí, pois todo, aínda que nos poda parecer que 30 euros non é nada, para moitas familias pois o é todo. Agora de diversificar a súa economía pois nese período grisáceo. Nicolás, que se nos vai esgotando o tempo, pero que moitísimas grazas por hablar con tanta claridade, por poñer os puntos sobre as íes tamén nunha infraestructura que en Santiago de Compostela precisa de cambio, un cambio urxente, sen esperar a todo o longo que dá a burocracia dende que se inicia o recurso, o papel, en fin, que dá unha sensación de que avanzamos moi lento nas administracións, de que para mellorar algo dentro de 10 anos hai que empezar hoxe xa. Sí. Unha situación moi estrana os que temos os veciños e veciñas. Hai que ser máis áxiles, a normativa a veces complica moito a vida de todos. Algo frecuentemente antes de cambiálo sí, mira, porque é moi tedioso. Un exemplo, Rúa de San Pedro, en 2-3 semanas tivemos que cambiar prácticamente 30-40 metros de tubo en averías continuas. Ao final estamos facendo inversións dende Viacua con reparacións. Pero é que é así, nós temos a obligación e o seguiremos facendo. Cando rompa, nós vamos e intentamos arranxar o antes posible. Graciñas, Nicolás Esmorís é o director executivo de Viacua, unha empresa, como digo, galega, que se sinte galega e que aínda quere sentirse aínda máis. Graciñas por vir, algo máis para... Nada, moitísimas gracias a ti, Álvaro. Igual, antes... Igual quere deixar algún... Nada máis, moitas gracias eso, agradecerlle aos nosos traballadores a disponibilidade que teñen todos os días porque, oye, rompe unha avería ás 3 da mañán e ali van. Sí, claro. Decir, esa disponibilidade que temos, non espera... esa concienciación que teñen os nosos traballadores é digna de terlle en conta eles tamén. Pois, graciñas por vir. Gracias a vos. Grazas. Viacua con nós.